Pepita, preséntanos a esta xente, por favor. Venga, rápido. Pois aquí é Vitorino, o meu marido. Un chaval, eh? É logo. Sí, sí. Eu escollino ben. Moi ben. Va que sí. Canto levades casados? Pois levamos 47 7 anos. Igual chegades aos 50, eh? Eso puño que sí. Pensar, pensamos. Eu penso que sí. E esa rapaza que está de teu lado? Esta é a miña nora. Enda pasar Nora, é boa enda nora. pasar É moi boa. Moi boa nora. Non se pode dicir menos. No, pues. Ai, non, Benlle bonito. pinta, dicilo aquí. A traballadora, polo menos que ven botarvos unha mau. Moi botar unha traballadora. mão, Sí, Esta é unha señor. actividade que se fixo sempre en familia normalmente, Sempre. o de encher os chourizos Sí, e adobar a zorza. Toda a vida. Pepita xa adobou a zorzo, que lle chamamos nós Sí. na miña aldea. Eu chamámoslle adubei a carne zorza, da que está allada. aquí. Carne da allada, bueno. Carne Tu da chamas de allada. carne da allada, eu chamolle zorza, é A igual. zorza, porque agora tú podes fritir xa, eh? Ai, sí, esta hora xa se pode fritir, xa se come. Que bota 2 días Pois así. pasar a ahora. mellor Sí, 2, fritira 3 é días. comerla. Agora. Espera, espera tú. Antes falaba Vitorino se podía matar os cochos na casa ou non, pero non sabe naide. Naide sabe se se pode ou non. Na casa. Matar o porco na Pode, casa. sí, como nos han Podes, podido. bueno, pois xa está. Como nos han podido. Pero matando con pistola. Aquí Con sí, pistola, Vitorino, sí, non con se lle pode pistola, meter o sí. coitelo. E despois o cuchillo. O despois de meterlle a Sí, pistola, sí. ainda que sangre un pouquiño menos, pero o animal Sí. sempre é moito mellor. Vale, e as tripas que? As tripas comprádelas ou son As tripas vosas? comprámolas, están aquí. Ahora xa naide vai limpar as tripas. No, sí, No, tamén. Sí, Sí. eu Hai xente que vai limpar as tripas. Sí, eu limpo as limpian tripas. as tripas E onde as tamén. limpas? Eu limpei nas toda a vida no río. No río, Eu foi digo a toda a verdade. No río? Sí. Se limparon toda a vida, sí. Toda a vida as limpei. O lavadeiro. Aí dicen tamén que non se poden Leio, claro. Tampouco se pode. Tampouco Todo se mal, pode. Pepita. De Eu non momento- sei se se pode, se Vale, non. porque se contamina o río. Eu toda a vida o limpei. Claro. As limpei ali. E botades só auga, botades algo máis, algo de limón, algo de As tripas no río. Aquí lles vamos botar. auga na máis. Auga na máis. Ai, si te botaban unha cousiña máis para No río vai auga bastante. Non é Algo como no. nas villas. Pero a tripa é do vosso coche ou compraches? Ai, é dos coches. Sí. O coche ten que ter polo menos un ano para que seña un... No, Para que seña boa carne, sí. sí, non? Se menos dun ano non... Para que seña boa carne ten que ter un ano. Porque eses que teñen 7 ou 8 meses, esa carne non sabe. Pasa que este ano, co tempo que veu, porque antes matábase no San Martiño, pero cada vez que no San Martiño fai menos calor, este ano ainda veo algo de frío, pero con este tempo de Nadal, que moita xente mataba no Nadal ou no ponte de diciembre, Sí. agora mesmo se matas o coche non cura a carne en sabe Dios canto, non? É como non vai curar. Pero agora non fai frío como para curar a carne. Ti crees que matando un coche ahora que a carne se estropea? Sí, pero agora xa non se Seguramente sala como todo. hai antes. Claro. E ao non salarse como hai antes, mitad dela xa vai para o congelador. Bueno, vamos coa máquina. Bueno, eso sí. Vitorino, esa máquina é vosa? Sí, É eléctrica. eléctrica. É a primeira vez que vexo eléctrica. E tú que dabache moito traballo darlle a manivela ou que? Hombre. Home, Vitorino, por favor, que é darlle a manivela aquí así. Eu xa vou maior, entonces... Non ves? Houve que comprar eléctrica. Na miña casa había esta misma, que aquí ten as cuchillas Sí, para sí, ten. cortar, Sí, e depois puñese isto para pa encher, non? Entón escolliche a eléctrica. coñen eléctrica. Pero o precio vai que, moito mellor, o precio que está a luz van salir caros os chorizos. Non sale, non. Bueno, vamos a probar. Pepita, probamos a ver. Probamos venga. logo a Vamos máquina. a encher un ou que? Vamos logo, a ver. Para. A ver como Vou vai poñele- salindo. Agora vou poñer a tripa. Espera un pouco. Pero vou aquí botar a carne xa. Ah, e o cordelte do lamao, que logo tamén hai que atar. Ah, todo aí, vale, vale. Pois un chorizo inteiro será moito, unha tripa inteira. As tripas, Pepita, rompen máis as da casa que as de compra. Xa che digo. Yeah. Sí ou non? Bueno, ás veces, a ver se busco furado. A ver se lle topas o xeito. Que cos guantes. Non che. Ah, cas luvas non é fácil, non é tan fácil como a mau. Tanto non. Bótalle aí un pouco de carne. Pa que? Vai encender a maquinaria Vitorino aí, cuidado, Cando che mande parar, paras. Bótalle A carne. ver. Non lle chores, bota carne, Vitorino, pois non lle non lle chores. Pero non se pode botar moito porque senón... No, mira, ainda está na punta aí, ainda che queda, botalle outro pouco. Bota. Pode botar máis. Mira, xa está vindo aí, xa se está vendo. Para. Ei, que te vas? Para. Que che é máis fácil meter a tripa así ou que? Claro. Ah, mira. Métese máis a gusto. Entra rápido. Xa verás que rápido entra, así que lle encontrou. Os guantes, o gato cos guantes. Gato con luva guantes. Non cata rato. Colle ratón. Non, iso é certo. Gato con guantes non che colle Se ratos. estuviéramos operando a alguén xa estaba morto. Se estaba morto o paciente, Pepita. Vos cantos días A pasades cirujana non dá recao. Ai, mi madre. Vai, home, dá. Non, temos tempo, tranquila, muller. O caso é que non rompa a tripa. Vai, home, dá. A ver, ahora está a tripa metida.
E ora cando Vitorino lle mete a fogo latino, Tú que carne lle metes? Metes moita graxa ou menos? Pepita? Moita grasa non, que non salen uns chorizos moi grasentos. Aquí tiña O un sea, porquillo. mellor. E non saben. Home, algo de grasa ten que ter. a Home, mí ten toco que telos- Roberto, Ten que ter o seu. Pero de que parte lle botas da carne de chorizo? De que parte lle boto? Da boa? Sí. Da boa. Antes botabas da máis mala que había, De sonar, Bueno, hombre. Bueno, pues, Bota algo de lomo, botas xo que? boto o lomo todo. Todo o lomo lle botas. E caramba, logo. Antes non se lle botaba o lomo. Boto Boto lle miedo, xamón, no, no. boto lle lomo, boto lle xamón. Boto lle despois así unha miña de touciño, pero que non tiña grasa. E esta non quere andar, que están Pois a mí o frías. chorizo gustame que teña algo de grasa, porque senón tamén logo queda moi seco. E tú, Carmen, que opinas? Que che gusta? Sí, eu tamén, que tiña un poquinho así de Yeah. grasa. Porque Tiña a un grasa pouquiño de- sácaselle despois e así salo máis jugoso. Hasta máis rico. pasalo e todo, que E solta así un pasalo, pouquiño. sí. Non está mal. E tamén facedes morcillas? Ou chourizos de sangue, non sei como lle chamades vos. Bueno. Longanizas. Vamos a apartar. Longanizas. Longaniza facedes, máis salchichón ou así. No, Pepita, no, terás que dar un longanizas é nudo. coa cousa máis... Espera, que ainda non máis cheguei ao así de sitio. porco máis ruín, así as cousas así máis... Habrá que chegar ao sitio De primeiro, aproveitamento. Efectivamente. antes de facelo nudo. No, pero tens que facelo no, Pepita. Que che parece? No, pareceme que ben. A ver, doulle. Velo. Ala, dalle. Venga. Ahora sí. Ahora dalle. Home, esta Primeiro. eléctrica, isto é unha modernidade, Home, así vende elegante Vitorino, mira, como non se mancha, non traballa Ah, menos, pero vende non se camisa mancha. planchada, vende pantalón caro. Pero bueno, aquí tenlle que facer as beiras aos chourizos conforme é debido. Moi ben, Pepita, moi E ben. que se ata no final, cando acabes toda a tripa. No. Claro. Porque a fumase sin atalos, non? No, hai catalos. Que atalos antes de fumalos. Claro, normal. Acaba, senón depois Para. seca, claro. Hai catalos. Para. Chegoulle ben. E agora toca a ti xa. Ahora, toca Xa che dá a sogra. Eso, toca me viña. A sogra é moi repugnante na matanza, porque nas matanzas, No. os da casa, hai xente que todo lle vale, e logo hai xente que se non lle faz o xeito, dá igual que lle botar unha mão, pero Non Porque temos se máis. pilla. non é repugnante, non. No, é buena, é buena, é buena. Ou non acabamos. Inda Oye, bueno. outra. Sí. A ver. Vos xuntadevos moitos na casa cando facedes a matanza, ou... Sí. Sí, nos xuntamos, sí. Na miña casa xuntámonos a 9, a 10, a 12 e os que faigan falta. Bueno, que nunha matanza dá para facer todo 9 persoas compren, ben, entre agarrar o porco, a coller a sangre, facer as asaduras, empezar a zorza, compren, ben. Como se, Vitorino, como se afuman? Como se afuma o chourizo? Como se fuma? Antes era con pallas, Loureiro. que loureiro, toxo, Non se lle metía toxo. toxo tamén. Tamén, díase, antiguamente. Pero ao mellor canto, 4 ou 5 días. 4 ou 5 días. Colgaos a fumar. Ai, 4 ou 5 Ai, días máis, está máis, máis, hasta máis que esteñan tempo, curados de máis. Máis todo. tempo. Tu chamas iso. No, pero digo afumando. Afumalos. Afumando, sí, pero... Afumando os 3 ou 4 días fanlles falta. A miña casa botábase con loureiro. Sí, o loureiro tamén. Loureiro, é toxo. Toxo. Eu, toxo no... Sí, Puñas ali na caseta e facías é logo. lume Que e lles faiga fume. fume. Oye, E se non tira ben a chiminé xa non fai falta nada, que xa fai o fumo solo. Dalle logo. Pero en Galicia diz que hai moita diferencia dunhas zonas a outra a hora de secar, claro. Pero ahora ten iso que igual como ser usa. Vilalba, que nunha zona máis de costa, Ai, que no bueno. interior, pode cambiar moitos días aí. En Villalba sí. teñe moi bo embutido porque é moi seco. Ai, en Verá. Villalba salenche moi vos. Tamén hai bo xamos en Villalba. Tamén. Verá. Tamén hai boa xente. De toda maneira, Verdade. Vitorino, igual que había Para, máquina para, eléctrica para, para ti, para. hai unhas máquinas eléctricas para amarrar tamén para túa nora, Hai unha máquina eléctrica que tamén amarra la sola. bueno, non sei, que eu sei que nunca as vi. Ah, esa era biche, claro, no, tu biche é Eu túa. as vi, pero pode haber, sí. Claro, hai unhas que amarran xa las Esta está solas. rota, Bueno, pero para esta... Tu pasa allí. Crisis, Para esta, rompeu a tripa. carne, pouca Esta máquina rompeu a fai tripa. falta. E cando rompe unha tripa, como se amarra aí? Pois nos amarra, hai que sacarlle este Bueno, aquí cachino acabouse, e amiga. volvelo para ali, para outra vez facelo e atar por aquí o chorizo ou sacarlo todo, facer un chorizo máis pequeno para acabouse, hai despois que ten unha tripa sacalo no pequena ahora. fumeiro antes de que se seque de todo Unha para tripa probalo, pequena, vai, porque de outra maneira non se Hai lle que pode- remendalo. Hai que remendalo. Mas está como a Citroën, traballo en cadena, isto como Ai, grupo PSA. Sí. Vai todo en cadena. Isto eche todo en cadena. Vos no fin de semana mañades toda a matanza, ou tedes que estar máis días? Porque tamén que a familia máis de 3 días seguidos traballando, tampouco é boa. O primeiro día pois faise a matanza, despois o segundo día córtase. 2 días. Pepita, E fan roxós tamén. Voche buscar unhas gafas, Pepita. No, non me fan falta. Que te vexo aí que non das enganchado a... Non falamos antes que gato con guantes non colle ratones. Ah, se é boa verdade. É? Vale, pero Penso nin que xa tan mal. trouxo, penso que xa ten aí. Bastante ben, así Para, claro, alimentas non así un sucia. pouquiño e
E xa está. Vale, ben. Vale, ben, ten que E valer. ahora había un pau para colgalos, non? Sí, habrá un pau para colgalos, deixas a escorrer un pouquiño e despois fanse brasas. Moitos sitios fan loureiro, outros sitios fan con leña de carballo. Nos ali con vide tamén lle metíamos... Eso, recordo eu. brasa, máis ben brasa. Sí, a brasa. Sí, bote fume, claro. Brasa e fume. E despois, listos para comer. Mas eu non te creas, que aunque non levo moito fume, a mí ainda me gustan máis. Sí. Tamén aquí Roberto vai ser para colgalos, porque mira, a ver, aquí onde colgar temos moito, pero aquí Había- veis que Colgalos non vai ser o problema. Hai un sitio que... O problema sería fumalos. Pero colgalos tamén, aí se non... Colgalos Bueno, ben, despois. chico, E espera. canto tardaremos se os colgamos aquí en probalos? Ai, non o sei. Ai, bueno. Depende. Que, cantos meses? Meses non, Mes e medio, bueno. Non, Mes e medio non, pero... Como lle sei un pouco de Un algo, xa mesiño. está. un mesiño, 4 semanas. En A 4 ver, semanas xa podemos comer. Pepita, vale? déxeme facer unha comer, mía. si é na A ver, casa, xa se déxalle. comen aos Pepita, 4 ou 5 días. Pepita, saca de que vou facer eu. Saca, vai. Fai, veña. Saca de. Que tú tamén A aprendes. ver, que... Amarracho ou non? Podes Aí que facer pon o... guai xa, que non hai nada. Aquí Amárrame. puxamos Isto xa Non hai acabei. carne? Marrallo, ben. Non, xa non hai máis. Tamén trouxeche pouco, non quixeche gastar a carne. Eu trouxe... No, porque dixo, ela para a televisión non lles vou levar Sí, moito. pero eu No, no, trouxe Xa unha está, que faltame me un coitelo mandaron. para cortar aquí. Queres un coitelo? Sí. Vouche buscar un Ai, coitelo no ali aquí. mentras... Ai, no aquí. Telo ali, Ai, telo no ali. aquí, vale. Moi ben. Ala pasa, A Roberto. ver, Mallao. Xa Veña, está, arrella mallao, aí. verdad? Mallao. Perfecto. Vitorino, estás preparado? Tú. Dame con xeito, vale? No, eu doulle... Eu xa pois acelero chegarando. todo o que você non vai Non te saber. Veña, va, va. Preciate ben, Ah, é mesmo? No. Non é a primeira vez que o faz. Non debe ser, non. Isto non ten tanta ciencia tampouco, Pepita? Tampouco. No. Menos xa non hai... Bueno, non sei se xa meter algo aquí. Veña, carne, vou matar outro Non coche hai máis. máis. Non hai máis. Matar Mete outro mal, coche. mete mal, mete Ai, mal. amao, Pero- metella tú. Paro, hai que parar, Citroën, hai que parar. Non, hai que parar. Paramos o turno. Hai que Falale co parar. francés que... Mira, iba ben, Deuche ben, Pues Tampouco se pode cargar moito, porque, claro, senón... Bueno, inchichaba, no que o que ven atrás atando, vai romper a tripa, É o que che iba a dicir eu. Pero Non tamén sei. quería aproveitar ben a tripa. Querías? Tamén me dá pena. Si tú queres aproveitar todo, pois non pode ser. Ben entendo o que dices tú, que ahora que ven atrás, Claro, o que ven atrás agora como se arregla. pero mira, fagolle así un pouco, non pasa nada. Faz así unha amiguinha. Mira, fagolle así, Valo non pasa repartindo. nada, non pasa nada. Carmen, velo A ben min, a técnica. a min este non mo Sí, parta sí. xa, así, esta No, peza. sí, enteiro, sí. No, Pa unha vez ben Iso é chichera. como unha longaniza, así arriba No, e ben, se listo. come Talón tamén. por aquí e listo. Pois deixámoslle logo a Carmen que o ate a ver se conseguimos máis carne para... Non trouxe, Pepita non quixo gastar a carne. Ai, Pero pero non- tú non lle axudas a Carmen a tarde. Ahora, cando vayas para Villal, van che dicir, mira, non quixo levar, Non quixo quixo gastar levar carne. Carmen. Non, nada. Aí. Pero ahora tens que axudar aquí a Carmen. O porco comería do mellor aí tampouco lle claro. chovades, non? Que lle dades ao porco para comer? Lle damos? Damos berzas, damos patacas. Da casa tamén, non? Todo Facedes da ca- levadura ou... Levadura é para que quera levadura. A levadura é para o pan, ó. No, pero a levadura das aos coches toda a vida. Na miña casa, polo menos, De comida, de levadura de cousas que comida. sobran. Non levadura de millo, non. Pero o que vai Por favor. dicir eu. Damosles patacas, damosles berzas, damosles remolacha, damosles fariña. E con eso facemos chourizos tan ricos como estes. E con iso facemos os Cabazos. chorizos tan ricos, cabazos. Moi ben. Pois moitas gracias, Damosles Moitas moitas gracias, cousas. familia. Maravilla. Que tal día quedaba por Vilalba? Até que daba Por bon Villalba día. quedaba todo bien. Quedaba bon No día. mismo sitio, todo. Todo correcto. Sí. Todo correcto el día. Sí. Perfecto. Tranquilo todo. Pois moitas gracias, Bueno, pues podemos algo. Gracias a Necesitades ustedes saludar a alguén, a falar ustedes con- por invitarnos. saludar a nosa está- familia que nos están vendo. Algúa protesta ou algo? Oi, nosa Pedir protesta. unha farola para ali para casa, algo? Sí, protestar fai nos falta o programa inteiro para protestar todo. Ay, farola, güey. Ay, farola, está a punto. Por abajo. Queremos Outro día. protestar. En 4 semanas, cando probemos os chourizos, acabamos con o Invitarnos sistema. logo. Parecemos. Unha cousa. Estes chorizos quedan aquí ou volven para Vilalba? Ah, estes Ai. que non sei. No. Regalaremos vos. Saberalo ti. Se Nosotros no, a Villalba no. Vosotros a nosotros que nos dades. Eu teño un problema que ahora cando me regalan chourizos... Pepita, teño Entón un problema... deixamos vos que dar os chorizos. Pepita, que teño un problema que me regalan chourizos outro día e pérdenseme. Perdense. Por nos comer. Porque nos queren meter na nevera, deixo fora, cólleme mo. Pero falles Este lume. rompeu. Sí, antes de que se perdan. Claro. Ou en botalos, en botes de cristal ou así. E comios. Na nevera non me gusta metelos, Non, a mí tampouco. Pues, outro día podes falar tamén da conservación dos chourizos, que eso tamén dá... Ni metelos en aceite, tampouco me Dá gusta. para moito. Bueno, Non, tampouco. Pois en aceite están ben ricos. Sí, Digo chu eu. ben. Creo que... Quixera que os Pues gracias a probaras. vos por invitarnos aquí a esta comida. Por Esta comida, a comida vai hecha ahora. a comida chega.
A comida dadlle un cacho de pan, un pouco de empanada a Vitorino, polo menos o que traballou, que vaya contento. Familia, graciñas, ir a modo Vilalba, Gracias por los chourizos, quedan aquí, Bueno, pois Vale, vale. gracias. Quería facer un Gracias a volumen vosotros. para pasalos, que seguramente comería moitos chourizos Roberto. E saludos Foi a nosa- ás familias que nos están vendo nas Hai que saludar, casas. perdón, no, cuidado, este momento non podemos perder. Decías, A familia que nos está vendo nas casas. a todas ou só a vos? A toda a familia que nos está vendo. programa. E principalmente o meu fillo, a miña neta, a meus cuñados, a miña irmá e todos. E o próximo día que E veñan a meus axudar a primos. matanza, vale, tamén? E Que non, meus primos a Exacto. todos. non é só afeitarse para arriba e comer os chourizos cando estén Claro. curados.